Grande expectación a vivida este xoves na Praza de San Marcos. Sorteábase, a modo de bingo, o gran premio de 2.500 euros da campaña Bonos Volta ao Cole, unha iniciativa promovida pola Federación de Comercio e financiada con 50.000 euros pola Deputación, co obxectivo de apoiar a economía familiar e fortalecer o comercio de proximidade. O 32, 3, 2, veña, que temos 2.500 euros que están buscando dono ou dona. O afortunado, José Ramón Vázquez, veciño do Concello de Rábade, que recibía o cheque de mans do presidente provincial José Tomé e do máximo responsable da Federación José Luis Seijas. O premiado deberá gastar esta cantidade nunha única xornada realizando compras en alo menos 10 negocios distintos, cun gasto mínimo de 100 euros en cada un. Culminaba así esta campaña que, segundo destacou Tomé Roca, foi todo un éxito con preto de 25.000 tickets de compra rexistrados entre o 1 de setembro e 1 de outubro e que mobilizou arredor de 800.000 euros en ventas na provincia. Durante o acto, que congregou a decenas de persoas, alcaldes e alcaldesas e comerciantes, tamén se entregaron 2.500 euros repartidos en 90 bonos de 250 euros aos agraciados que resultaron premiados no sorteo antenotario realizado na sede provincial a principios deste mes.